A Fundación Galega contra o Narcotráfico advirte do escenario altamente preocupante que estamos a vivir, con sobreproducción mundial de drogas e unha alta capacidade de distribución a través de numerosas redes asentadas en España. A pesar dindo, excelente traballo da Policía Nacional, Garda Civil, Vixilancia Aduaneira e a Administración de Xustiza. Neste contexto, organizan o segundo Congreso de Legislación Antinarcotráfico, coincidindo co 30 aniversario da celebración da primeira edición deste foro. Por qué? Por que un segundo congreso? Bueno, porque, como dicimos na Fundación, hai máis droga que nunca, hai máis violencia e menos medios técnicos, humanos nestos tempos. E nos parece que hai que, como despois de tanto tempo, que hai que tamén darlle unha volta, sobre todo a certas normas, a certa relaxación que hai. O Congreso vaise celebrar este xoves e venres na sede da Academia Galega de Seguridade Pública na Estrada. A través de conferencias e mesas de traballo abordarán medidas que acaban de ser expostas na Comisión Mixta de Adicións do Congreso. Vimos de fai uns meses estar na Comisión Mixta Congreso e Senado alá en Madrid e de plantexar 20 propostas que se poden facer xa, hai que facelas xa para que esta loita sea máis efectiva. E de feito, pois, froito dese traballo e cos grupos políticos decidimos aquí na Estrada pois traballar non sobre tanto, sobre os 20, porque é complicado e quen abarca moito a veces, pois xa sabemos que se perde, non? Así que porán o foco en eidos como a reincidencia de narcotraficantes a gran escala, que demandan que sexa un agravante específico, ou a intelixencia policial ao descuberto. Nos suizos en moitas ocasións se desvelan detalles da operativa policial máis alados necesarios para facilitar o dereito, ou garantir o dereito á defensa, non? Pero máis alados necesarios se explica con pelos e sinais todo tipo de actuacións da policía que sirven precisamente para que os narcos tomen nota e na seguinte reincidencia eviten ese tipo de cuestións para que eles perfeccionen a súa actividade delictiva. Propoñen tamén revisar os criterios para a pertenza á organización criminal, cambios legislativos para facilitar a intervención policial nos narcopisos ou a venda anticipada dos bens inmobles do mesmo xeito que cos bens mobles. O principal elemento das fortunas dos narcos, que son as propiedades, as fincas, os chalés, os bens inmobles, as naves industriais, todas esas inversións multimillonarias que teñen repartidas por medio mundo, eso non se vende anticipadamente. E o que sucede é que tardan 15 ou 20 anos en sair a venda despois, dende que hai unha operación e un decomiso inicial. Entón, o que nos propoñemos é que dende o primeiro momento poida ser vendida esa propiedade, igual que se fai cos bens mobles. Nas xornadas participarán representantes políticos, expertos legais, xuíces, fiscais e letrados da Administración de Xustiza e membros dos corpos e forzas de seguridade do Estado.